A Pobra do Caramiñal pon os centros educativos a punto para o inicio do curso. Durante o verán levaronse a cabo todo tipo de labores de mantemento nos colexios para telos listos mañá. Os centros de ensino da Pobra ultiman os preparativos para o comezo do curso escolar. Despois dun verán intenso para os operarios de mantemento, só quedan os últimos detalles para ter todo a punto antes da data límite, mañá. O orzamento para todas as intervencións foi de alrededor de 60.000 euros para levar a cabo accións de mantemento e mellora en diferentes centros da vila. Ademais, dende o Concello apostan por medidas novas cara este novo curso, como un psicólogo unha vez a semana ou axudas para a escolarización por valor de 27.000 euros. O Concello fixo os seus deberes e non só co mantemento ordinario que facemos ao longo de todo o ano dos colexios e das escolas unitarias, senón que tamén fixemos traballos extraordinarios que foron solicitados pola comunidade educativa pois cun valor aproximado, ou digamos que estimado, de máis de 60.000 euros. Dende a Concellaría e dende o Goberno seguimos apostando por un ensino público e de calidade e así temos ao longo de todo o ano vamos a seguir con outros programas como pode ser o espazo nas escolas que poñemos a disposición da comunidade educativa un psicólogo unha vez a semana que vai rotando polos centros ou tamén decir que hai nada publicamos o que son as axudas de escolarización que supoñen máis de 10.000 euros e que lle chegan pois a máis de 27 nenos. Como ben sabedes, en estas axudas hai un bono para material escolar de 55 euros e tamén pois se paga ben que en distintos porcentaxes que vai dende o 100% hasta o 30% o comedor escolar. Estas labores atinxiron a todos os centros da Pobra. Mantemento de estética exterior e interior, volver pintar parte do inmoble e dos arredores ou intervencións de maior tamaño como arranxar o chan ou cambiar a instalación eléctrica. Pois empezamos polos centros de infantil, decir que no Fernández de Varela se cambiou toda a instalación eléctrica, non cumplía a normativa e entonces hubo que cambiar todo. Foi unha obra importante e además que levou bastante tempo. Na escola da Angustia, pois o mesmo, hubo que cambiar a cometida de corriente, tampouco pasaba a normativa. Na escola do Vilariño colocouse, pois, entre os meus compañeiros e eu, colocamos 140 metros de tarima, vale? Era unha demanda que tiña a profesora, digamos, deste centro, o profesorado. Na escola da Granxa, pois, se fixo cousas, xa casi estaba todo feito, o sea, a maior inversión xa se fixo antes, entón ali o que se fixo foi pois, mantemento, pois, pintaronse ali dúas paredes que quedaban. Agora, con case todo rematado, as brigadas dispoñen do resto do curso para rematar os traballos máis pequenos e que menos moleste supoñen o transcurso da vida escolar nos centros. Casi queda todas as demandas cubertas, cousas que ao mellor non se poderon facer, temos todo o ano para facelas e, vamos, durante o curso se poden facer.